Atopámonos no centro de interpretación do mundo romano do Concello de Vigo. E sempre que facemos unha visita a este lugar, facémolo comenzando a modo introductorio por este panel que teño a miñas costas. É un panel que nos vai a permitir situarnos no marco cronolóxico, imos a viaxar 2000 anos atrás na historia da nosa cidade, cara a época romana, e tamén no marco xeográfico, xa que temos este mapa no que nos imos a apoiar. Neste mapa, nesta vista satélite que temos, o que nos amosa é Vigo e a súa bisbarra, e ademais temos nun sombreado amarelo o espazo que actualmente ocupa a nosa cidade. Dentro dese espazo, temos marcados tres puntos con eses círculos que son aqueles lugares, aquelas localizacións onde a arqueoloxía sitúa a maior actividade neste territorio en época romana. Nos estamos no punto número 5, este puntiño de aquí que é un cabo natural que separa as actuais praias do Vao por unha banda e de Cánido por outra. Aí atopamos a vila romana de Toralla, que temos xunto a este centro de interpretación, pero non é algo illado, senón que na illa de Toralla tamén sabemos da existencia dun castro de cronoloxía antiga, século VI, século V a.C., e dunha necrópole romana, un cemiterio de época romana, que seguramente foi empregado como lugar de enterramento polos habitantes, pola familia que ocupou esta vila que moi pronto visitaremos. Outro punto importante dentro da nosa cidade é localizámolo en Alcabre, onde está o Museo do Mar, antigo matadoiro municipal, en as praias que ten aos seus lados. Aí tamén aparecen moitos restos que podemos situar cronolóxicamente neste período de fai 2000 anos. Aparecen os restos dunha vila como esta que temos aquí, non está íntegramente excavada, e xunto a eles toda unha serie de estructuras que identificamos como piletas de salgadura, o que nos ven a indicar que seguramente os propietarios desa gran casa romana de Alcabre adicábanse a conserva do peixe para a súa comercialización a longa distancia. E, por suposto, non podemos deixar atrás unhos lugares, unhos espazos máis importantes, que é o centro actual da cidade de Vigo. Por que é o círculo máis grande? Pois por unha razón moi sinxela. Nas propias dinámicas da cidade de construcción e de mantemento continuamente estánse facendo obras. En esas obras sempre é obligatorio que previamente se fagan controis arqueolóxicos. Os arqueólogos e as arqueólogas imos a eses lugares, aproveitamos para intervir eses lugares antes de que se faga calquer tipo de construcción, e facendo isto durante moitos anos, a día de hoxe temos xuntas toda unha serie de pezas dun puzzle que nos permiten facer unha lectura, pensamos que bastante aproximada, de que era este lugar, que era Vigo na época do Imperio Romano. Destes xacementos arqueolóxicos extraemos moitísima información en forma de estructuras, en forma de estratigrafías para saber que pasou antes, que pasou despois, e tamén algo máis vistoso que podemos atopar, que son os artefactos. Estes artefactos, estas imaxes que temos aquí, os podedes atopar no Museo Municipal, no Pazo Quiñones de León, en Castrelos. E os artefactos nos falan da actividade humana e de en que momento concreto se desenrolaron ditas actividades humanas. Por poñer algúns exemplos, atopar ánforas nos remiten a actividades de índole comercial. Atopar estelas funerarias, como as da necrópole de Toralla ou a necrópole do Areal, nos falan das crenzas e da religiosidade destas xentes que habitaron aquí. Atopar elementos domésticos, como poden ser pezas de orfebrería, moedas ou cerámica de uso común, nos falan do día a día desas persoas nos seus hábitats, nas súas casas ou no seu traballo. Polo tanto, todas estas informacións son as que nos permiten debuxar, xa digo, pensamos que de xeito bastante aproximado, que aconteceu no Vigo romano fai máis de 2000 anos.